Hola, María. Hola, buenas. Eres María, ti, supoño, Sí, sí. porque é o estudio de pintura. Como estás? Moi ben, moi ben. Pensei tocando algo no Sí, teclado. pero non me vai a impresora. Como que non che vai? Non me vai. Ah, era por eso que chamabas. Sí, por sí, impresora. sí. Sin problema, enséñame de onde está, cal é o Mira, paciente. está por aquí. Vamos a ver como está. Debe ser ver. esta que xa preparache aí, non? Sí, xa está Pa que esperando che por mirara. ti. Así dá justo, ves? Que cando chaman, que xa si tenían as cousas no Hombre, sitio. hai que ter todo preparado. Sí, señor, moi bien. Hai que axilizar. E é este que non quere traballar, entón, si non? Non quero traballar moito, non. Hostia, pues é raro, porque este é marca boa, Está Pois traballando sabes. che ben hasta ahora, non? Hasta ahora sí. É unha bro. Que pasa, bro? Como dimos chavales, non é? Sí. Unha brother, sí, señor. Pues vamos a ver, pois. E ti dedicas a pintura, entón, si non? Bueno, sí, pinto un Que eres pouco. profesor, e pintora e profesora. E profesora, sí. Son moi fan, Gústame muchísimo a pintura desde sempre. Sí, sí. Sí, eu fui unha temporada pintor, pero de fachada, pero gustaríame, ves? Vamos a ver primeiro a ver que pode ser. A veces estas cosas, atascase cosas. Después, esto va a ser el toner, creo, ¿no? Joder, son pesas que a veces, ¿sabes? Sí. Velázquez tamén me gustaba moito. E Goya. E Goya. Goya quizá o mellor de Goya, que pode ser Goya? O mellor. Los grabados. Os grabados son os que máis te gustan a ti? Sí. Eu, por ejemplo, para min, os premios son moi aburridos de Nuestro Señor. Os premios Goya. Boca, son os repugnantes os da televisión e das películas, verdad? Aí van todos Fai vestidos películas e todos de... Ai, Dios mío, fai películas e déxate de leria, Dios mío, querido. Ai, Sí. que pesados son. Vamos a ver, mira, mira para aquí. Canto tempo levaba parado isto? Tempo xa, verdad? Xa che levaba tempo. Bueno, unha semaniña. Unha semana na máis? Na máis. Pois é raro que non che dera problemas antes, Sí. Fíjate para aquí o que están aquí atrangallado. Espera, mira. Mira, ainda galloso tiña pelo. Caramba, entonces si leva moito tempo. E Andri, como se chama, Lucas, ainda tiña a nariz boa, non é? Bueno, pues E estaba entonces tiñalo aquí medio levará atrangallado. algo máis dunha semana. Claro que non funcione, porque isto vai polo Bluetooth. Isto vai por Wi-Fi ou por Bluetooth? Por wifi. Por Wi-Fi, moi ben. Pues, parece que pode ser un motor de arranque, Igual tamén está un pouco seco, igual lle temos que dar un pouco tamén de lubricante, de verniz. Vai ter que ser a man. Non, porque trouxe unhas sardiñas para merendar. Ai, pero teño un pincho. Ah, pois trae pincho trae. Ah, pois non son sardiñas, que engañeime de lata e é bonito. Bueno, tamén mal, debe ser con aceite de girasol ou algo. Igual vou botar un pouco de lubricación, porque pode ser que sea da lubricación. Ah, ves, esta pesa tamén igual de suave, ves? Vou botar aquí un pouco por todo. Ai, Así, porque eso servirá. Isto é normalmente, ás veces, co tempo, sabes, secalle a pintura. Se bueno. Se tes o que é impresora moi cerca dunha ventana, co sol, cartea, non é? Si, además, reseca a goma, pero eso... Pero logo van a oler mal las fotocopias, ¿no? No, isto despois salen xo millón máis disparadas, telas que ir buscar a mar longe. Vale. Ves, pois é un pouco porque... Por para aproveitar aí xa teño que un pincho, teño unha cuchara. Ves, pois a Sirve. cuchara é perfecta, por exemplo. Para probar bonito, Queres de bonito? Eu gustame moito bonito porque ten moito omega 3. Te queres bonito? Non, hoxe non. Bueno, non sei, para por asegurarnos, ao mellor tamén é un problema do tóner, do cartucho de tinta. Vamos a botar un pouco de pintura negra atrás. Hai pintura negra, sí, aquí hai. Porque de color parece que ten, polo rubio de Galloso, que saliu ben el peso. Salió bien de color. Saliu ben de color, Sí. Ves, aquí ten o borato, que ten unha chapa, pero non ten borato. Pero bueno, normalmente debía ter un borato aí, pero bueno. Vamos a botar no tóner, que vai ser isto. Non rachará? No, isto normalmente hai que fazer un pouco de forza. Le teño unha muesca, non ves? Esta muesca aquí do medio, para abrir un pouco, e botar un pouco de pintura. Esta é pintura boa, non? Bueno, Black Noir Ivory Negro Marfil. é de profesional. Caramba, daquelas, vai fazer unhas impresións que van flipar. Vai ser unhas impresións de impresión, que se di. Impresiones de impresión. E vai. É negro, non? É negro. Moi ben. Se non sei onde lle fixen a muesca aquí. Mira, por exemplo, é un chorrete tamén. Porque ás veces, sabes, se queres consumir, compras un cartucho novo, pero podelo cargar ti mesmo, na miña casa cargo eu. Así un chorrete. Es una buena solución. 3 puntiños de... Sabes?
porque va a ser en 3D, ¿ok? Ok. Muy bien. Y ahora vamos a meter. Darle un golpiño para que vaya al sitio. Y bueno, ahora reposo una semana. Bueno. Igual para la semana pues he hecho empezar a imprimir. Vale, entonces chamo. Sí, bueno, Dentro de una chámame semana. solo para dar más gracias o por se va y ven o para Vale, cualquier vale, cosa vale. o para algo de pintura. Vale. Vale. Canto che debo? No me debes nada, esto es un servicio público. Vale, Esto somos pues un moi- servicio público moitas gracias polo para as cousas traballo. do cidadano. Nada, se queres, o que podemos facer, pedironme varias veces de poñerme en pelotas para posar. Bueno, é un pouco violento, ¿no? Pero si queres, sendo máis xente, empezamos a ahora. Galicia inteira mirando para nós tampouco hai unha confianza. Empezamos ahora, De, o Queres? qué? Vou vir pola tarde. Con el desnudo, porque non? fai unha xiada ahora pola mañá que Fai non moito frío, vale. Pero o que necesitaba é que me mandes presupuesto para facerme un Vale, moi ben. retrato para poñer eu na miña sí, oficina. sí, cando Vale, queiras. ali no fondo. Sí, se cando sentar queiras. nun sofá ou algo, como fan os grandes Sí, empresarios. así un buen Eso. E se aparato. pode vir a mulher para que me poña a mano no ombro así, non é? Bueno, vimos os sí, dous. é moi boa idea. Vale. Así como un retrato clásico. Eso é. Moi ben, Paréceche? moi ben. Pois quedamos, darme ves e nada. Eu deixo aquí isto. Vale, Vou si guardar- hai algún problema, vou guardar aquí tamén unha chamote. millora lata de bonito porque che pode valer para calquer Vale. cousa. E vai, quedou perfecto. Ese sí que entrou ben, fíjate. Foi ao sitio a primeiro. Es que está bien engrasado. E María, foi un Bueno. gusto verte, que O sigas mismo. triunfando e que sigas sendo Moitas unha artista gracias. como eres. Moitas Gusto gracias. verte. Venga, saludos. Saludos. Saludos para Laxeiro e Paisán Díaz Pardo. Vale? Moi ben. Venga. Da tua parte. Hasta logo. Chao. Chao.